Ese mes a perna non recuperou ben o pulso, entonces a sensación de ter o pé frío, ese cosquilleo, que se queda o pé dormido, quedoume. E como deixei moi pronto de tomar medicamentos, sobre todo medicamentos para o sistema nervioso, lírica, que chaman, deixei moi rápido todo. Entendo que nese proceso o apoio da familia é importantísimo, en este caso a túa muller é enfermeira, sí. Co cal é unha vantaxe, non? Sí, bastante. Eu creo que ele xin ben daquela, porque sí, nese sentido ela foi un punto clave na miña recuperación, un punto clave no meu día a día, un punto, ela foi o máis importante. A miña familia, a miña nai, os meus irmáns, a familia de parte dela maravillosa, os amigos, sobre todo os amigos, porque ao final todo o grupo que te rodea fai un de ti, sabes? Se te falta algo, eles acaban compensándoche un pouquiño neso, sabes? E a muller ao final, si é que nos levamos casi 20 anos xuntos, éramos 19, ao final pasou o mellor e o peor de mí está pasando. Entonces, ao final é algo que non se pode explicar. Estamos a ver a Ara, que está lóxicamente emocionada, porque foi un proceso pois longo de busca, no, dunha prótese que che fixera a vida máis doada, no? 16 anos, probando, supoño, moito tipo de próteses. Moitísimas, incluso hasta traer prótesis de Estados Unidos, buscando a un poquinho desesperada, mandalas vir, veña, pois probamos a ver que tal sai disto, despois os encaixes, feridas, en verán cantidad de veces, ela dicirme, pois intenta non poñela, porque facía bastantes llagas, e ao final, bueno, non lle facía, a veces sí, outras veces non, ao final o que me curaba a feridas era ela, realmente. Claro. Foi un proceso un pouco complicado. Non sei, Ara, se quererá contarnos como levou ela todo ese proceso, toda esa busca dunha vida con máis calidade. Aquí está Ara emocionada. Bueno, porque Ara é esa moza daquela, non? Que falaba Alejandro, que foi a primeira persoa que chamou, que iso tamén é moi significativo. Como recibiche aquela noticia, sendo ti tamén tan noviña? Non sei, eu nese momento non acababa de creer, eso que el falábame polo teléfono, pero non acababa de creer que estaba ben de todo, dentro de toda a complicación que tiña, e hasta que cheguei ao hospital e o vin, non acabei de creer que... Unha preocupación absoluta, claro. Sí. E logo chegou todo ese camiño novo de acostumarse a unha nova vida e agora, pois, por fin esta viraxe, non sei se máis ou menos inesperada, na que vos embarcastes un pouco en equipo, porque polo que contaba Alejandro, sodes un equipo tamén neste sentido e fuche unha peza fundamental para que pois tomara o impulso de tomar esta decisión. Sí, a ver, eu ao final sempre digo que quen tiña que tomar a decisión principal era el, non era nadie. Por moito que nos apoyemos e por moito que o que ten que pasar polo proceso é el. Nos acompañamos, nada máis. Pero é moi importante, a Sí, compañía. sí que é importante, sí que é importante. Pero E bueno. o feito ahora de que ti foses sanitaria, enfermeira, tamén axudou un pouco a que se animara, a que o poidas acompañar, ademais de, pois, persoalmente, profesionalmente tamén, non? Atendendo de algún xeito, esa seguridade de ter unha persoa que sabe o que fai aí a carón. Sí, supoño que a tranquilidade. Claro. Non sei, supoño que sí. Supoño que nese aspecto sí que a él dalle tranquilidade. Pois Raquel, Ara, imos falar do gran cambio que chegou con esa implantación da prótese osteointegrada. Sí. Que cambio supuxo na túa vida? Pois, de momento, ainda é un proceso, que é un proceso moi longo, ao final, os cambios son desde o primeiro día. Ao final, eu que intentei explicar no Osteoforum, cando fixeron en Montecelo, pasas de 100 a 0 nun instante. Entras en Montecelo no hospital clínico, onde te operan caminando, e o día seguinte estás que casi non te podes mover. A operación un pouco complicada. E, ao final, deixanche o fémur completamente do aire, despeganche os músculos, reinsértate toda a musculatura para que volvan a traballar. Ahora traballan os músculos traballan que antes non traballaban. Entón, é unha operación un pouco complicada, pero a partir de iso, o primeiro día cando despertas, tocabas así na parte externa
notabas esa sensación por dentro, xa dicías, wow, isto é algo novo. Sí, sí, sí. Claro, é que antes, pasámoslo un pouco por alto, pero antes pareceu entender que pasaches por moitas próteses diferentes. Pasei Por unha búsqueda e unha loita constante. Sí, prótesis, diferentes tipos de encaixe, encaixes de vacío, encaixes con menos apoio isquiático, con máis, encaixes de tipo de pin, pasei de moitos tipos. Claro, pero ti he entendido que en función de cada prótese que tes, hai un tipo diferente de rehabilitación, digamos que tes como que volver a comezar a camiñar. Non tanto. Non tanto. Con cada rodilla sí que varía un pouco a forma de camiñar, tes que volver a aprender. O cambio sí que notable agora, que tes que aprender a camiñar de outra maneira. Antes camiñabas pois coa cadeira, dabas o paso, e agora realmente utilizas os músculos todos do muñón. Utilizas o bíceps femoral, utilizas todos. Volven a traballar despois de 16 anos, que é o que máis doe realmente, o que máis... Ostras, eu como dicía sempre, parecía que Hulk había me dado un masaxe na perna todos os días, Sí, Foi era bastante... unha operación pioneira, a primeira vez que o Sergas facía esta operación. Sí. Sentiches medo? No, sentí un pouco de respeto e de non sei como explicarte, de compromiso con os doctores, que a doutora Rei Pita, que apoioume, a miña fisioterapeuta, a doutora Jorge Mora, o doutor, o irmán, o que me operou, Alberto, un poquinho de respeto e decir, un pouco de compromiso con eles e decir, xa que apostaron por mí, pois... Porque ademais es diabético. Sí, son diabético. Iso implicaba un risco. A ver, supostamente, estas operacións, antiguamente, os pacientes diabéticos non eran factibles. Sí que ahora, desde os últimos 5 anos, cambiou moitísimo todo isto, entonces deu un avance dun 500%, unha pasada. Sí que para pacientes, non é para todo tipo de pacientes, vamos a ver, isto é unha persoa o que leva un caixe pode camiñar ben e fai vida normal, non necesita. Isto é para persoas que realmente teñen un problema. Fumadores non poden ser, teñen que ser persoas un carácter un pouquiño botado para adiante. Que dende logo si parece que é, si pioneiro tamén nesta técnica. Estamos coitando un pouco a historia de Alejandro tamén de como lle cambiou a vida este novo sistema, esta nova prótese. Alejandro, hai alguén que penso que te quere saudar. Moi boa tarde, quen anda aí? ¿Qué tal? Buenas tardes. Hombre, Alejandro. Hola, doctor, ¿qué tal? Xa conocestes? Sí. Quen é, Alejandro? O doutor Alberto Jorge Mora, o doutor que me operou. O que che operou. Sí, unha maravilla de home. Unha pasada. Muchas gracias. E que sente o doutor cando escoita o seu paciente falar das melloras da súa vida, da súa calidade de vida coa operación? Pues, sobre todo, satisfacción. Nosotros hacemos esto para mejorar la calidad de vida de los pacientes y ver que realmente es efectivo, pues es lo que nos motiva a trabajar. Claro, e vemos isto para outros pacientes tamén ten que ser pois un pulo, non? Un alento, ver que todo sigue avanzando e que cada vez van a mellor, sobre todo as próteses. Exactamente, es decir, esta cirugía, esta nueva oportunidad es una opción que ofrece el Sergas, ha sido una apuesta muy grande para intentar, pues eso, dar una solución a problemas que antes no la tenían. Para quen é idónea esta operación? E para quen non? A ver, esta cirugía, esta nueva solución es ideal para pacientes que tienen una amputación transfemoral, que tienen muy mala adaptación al muñón y que, bueno, todavía muy malas prótesis y que tienen limitación para caminar. En este tipo de pacientes, pues que son cumplidores, que tienen una buena función, la prótesis osteointegrada lo que ofrece es un plus, les da una capacidad mayor de caminar y una marcha pues más independiente. Claro, máis liberdade a hora de camiñar. Doutor, non lo explicaba agora mesmo Alejandro, pero eu quería che trasladar tamén a ti a pregunta. Por que foi el o primeiro? Pues casualidades. Posiblemente en aquella época, cuando conocí a Alejandro, yo estaba trabajando en el área sanitaria de Pontevedra. Justo coincide que mi hermana allí era jefa de servicio de rehabilitación. Y pues me planteó la posibilidad, me dijo, tengo un chico que está teniendo problemas y tú ves factible empezar esta nueva técnica. Y dice, pues yo es algo que llevaba tiempo mirando, es un tema que ha sido recurrente en mi tesis doctoral, en proyectos que hemos pedido de investigación, y la verdad es que llevamos ya mucho tiempo preparándolo y Alejandro encaja perfectamente por su carácter, por su trabajo, por su dedicación al cuidado de la herida, pues era un paciente perfecto para hacer esto. Y pues por ahora todo va yendo pues según lo planificado.
Ou seja, que fala das condicións médicas, pero sobre todo das condicións emocionais, da fortaleza que teña o paciente, da súa forza de vontade. Exactamente, esto es todo, es lo más importante quizás. Alejandro lo explica muy bien, él dice que es casi como empezar de cero y requiere unos cuidados diarios, requiere una dedicación, un tiempo todos los días a lo que es el estómago, que es la zona donde sale el vástago, que hay que ser muy cumplidor. Si eso no se cumple, esto da problema, es algo que la gente tiene que ser consciente. Entonces, pacientes que sean muy cuidadosos, pues la verdad es que van francamente bien. Y ahí Alejandro pues tiene ya, él lo sabía por la diabetes, es una enfermedad que también requiere una dedicación equivalente y la verdad es que es adaptado perfectamente a la situación. Pois non sei, Alejandro, Alberto, se vos queres dicir algo, non sei se hai moito tempo que non vos vedes ou non. Non, vímonos fai pouco no fórum, que foi o primeiro que realizaron en Galicia, o primeiro fórum de osteointegración. Eu, a verdade, tiñamos contacto por a súa irmán, que é a xefa do Servicio de Orientación de Stoke, que tamén gracias a ela, bueno, gracias a ela, os doutores, todo, coñecémonos. Vímonos fai, creo que 2, 3 semanas, eu estou encantado por él. A min encantoume coñecelo, sobre todo, recordo, sempre digo mesmo, a primeira consulta que tiven con él foi a persoa que me explicou uno, pois, como se fora, estivera falando contigo. E dixo, vou che dar unha semaniña, falas coa tua muller, e a seguinte semana, cando cheguei, dixo, aparte, isto é un primeiro paso, unha vez que estás dentro, estas cosas, dai, veña, apúntame, veña, vamos. E foi, operoume, el viu desde na Coruña, porque ele é o xefe, bueno, pode ser o xefe do Servicio de Traumatoloxía da Coruña, operoume aquí, seguiume por o resto do servicio de aquí, eu estou encantado. Estou encantado. Deámoslle as grazas por estar hoxe con nós tamén o doutor, moitas grazas. Moitas gracias a todos. Gracias a vosotros por dejarnos contar estas historias. Ten que ser. Moitas grazas, doutor. Alejandro, xa podes case deixar as muletas aparcadas? Pois vounas deixando pouco a pouco. Isto, ao final, é volver a comezar a perder os medos. Un día estás que, ostras, non quero deixar as muletas, e de repente abandonas unha sen querer, e dis, vale, pero o día seguinte xa non queres que yo a segunda. Eu hoxe veño con bastón por primeira vez. Eu sempre solo andar con 2 muletas ao principio, que andar hai que ter moito cuidado, por se podes caer, ter un resbalo ou algo. Esbarar ou algo. Pero en cambio, por exemplo, se collín o bastón e puxeme a caminar con él, non tengo ningún tipo de problema en caminar con él. Estupendo. Pois Alejandro, moitas grazas. Eu queria facer unha pregunta, igual meto a pata, pero terriblemente, pero que non deixe de pensar isto dende o primeiro momento que nos conocemos, porque vexo que tes unhas tatuaxes fermosísimas. Son mensaxes para ti de superación? No, bueno, estas tatuaxes empezaron un pouco polo meu fillo, sobre todo pola parte de arriba. Sempre me gustaron os tatuaxes, sempre. Os tiros de tatuaxe gustábame. Sempre pensei un pouquiño máis, o tatuaxe que teño na perna esquerda, tiño antes na perna dereita, antes de ter o accidente. Ah, sí? Sí, o tatuaxe este, dixe, bueno, xa que perdí a perna dereita, teria que poñelo outra vez na perna esquerda. Vale, non, sería porque o meu inglés é malo, que vía como que o primeiro día da miña nova vida... No, comeza por ti, isto é do meu fillo. Oh, que bonito. É que antes víamos unha foto da familia e caía se chavaba cos pequenos. Normal. Sí, a verdade que sí. Moitas grazas, Alejandro. Grazas, que vaya todo moi ben. Un aplauso.